Saúdos, como están? Novo día intenso no Pazo de Raxoi que volveu recibir hoxe a visita do Servizo de Vixilancia Aduaneira. Dende primeiras horas da mañá, varios axentes tomaron o Departamento Municipal de Informática para descargaren a documentación que lle foi requerida polo Xulgado de Instrucción número 1 de Lugo que instrúe a Operación Pokémon e a súa segunda fase, a Operación Manga. Ao parecer, os axentes chegaron ao Concello pouco despois das 9 da mañá. Os axentes estiveron volcando información de ordenadores que xa foran intervidos hai tempo no marco da Operación Pokémon. A vicevoceira do Goberno, María Castelao, confirmou a presenza dos axentes no Pazo de Raxoi, pero non precisou que tipo de información foi requerida pola xuíza Pilar de Lara. O que si dixo a edil foi que a aduanas efectuou outro rexistro en dependencias municipais o pasado luns. Nesa ocasión, o Servizo de Contratación do Concello. María Castelao reiterou a vontade do Goberno local de colaborar ca xustiza para aclarar todos os feitos. Requeriron información que se atopa nos servidores de informática do Concello, estáselles transmitindo como non podería ser doutro xeito, algo que leva o seu tempo porque están descargando información. Nada, por parte do Grupo de Goberno, como non podería ser de outro xeito, reiteramos a máxima colaboración coa xustiza en aras de esclarecer todos os feitos e informar que en canto se teña nova información se poñerá en coñecemento dos medios de comunicación como xa se veu facendo ata o momento. Por certo que María Castelao, que agora, como saben, ten as competencias de educación, tamén falou dos pagos pendentes a Sermasa, filial de Vendex, que leva dende xuño prestando o servizo de limpeza nos colexios públicos malia non ter contrato vixente. A DIL negou que a empresa lle estea debendo nóminas aos traballadores que aseguran que non cobran dende decembro. En primeiro lugar, non podemos adiantar coñecementos. En segundo lugar, os traballadores de Sermasa, como creo que é lóxico, lles paga a empresa Sermasa, que ademais lles está pagando. É unha información falsa que non estén recibindo os seus soldos. E, en terceiro lugar, nos estamos tramitando o expediente que solucionará o problema da débeda con Sermasa. E, en cuarto lugar, recordar que cando nos chegamos ao goberno debíanselle 45 facturas a Sermasa. Imos agora ata Teo, escenario esta mañá dun suceso que, por fortuna, quedou nun bo susto. Que un autobús do transporte escolar resultou incendiado esta mañá ao parecer por mor dunha avería mecánica. O lume non causou ningún ferido porque o vehículo foi evacuado tan pronto se detectou o problema. O suceso tivo lugar nos Tilos en torno ás 8:15 da mañá. O autobús que transportaba estudantes hasta o Instituto de Pontepedriña acababa de comezar o servizo cando se iniciou o lume. As lapas empezaron na parte traseira do vehículo onde se atopa o motor e por iso todo apunta que a súa orixe foi unha avaría mecánica. Os alumnos foron evacuados de inmediato e outro autocar levounos ata o instituto. Ata o lugar do suceso desprezáronse Protección Civil de Teo e Padrón, a Policía Local, a Garda Civil, o Grumir de Brión e os bombeiros de Ordes. O lume no autobús quedou sofocado en torno ás 10:45 da mañá e o gasoil que quedaba no depósito do vehículo foi trasvasado a unha balsa impermeabilizada. Regresamos ao Pazo de Raxoi e a rolda de prensa que ofrecía María Castelao. Edil de Benestar deu conta do acto que ten preparado o Concello para conmemorar o próximo venres o Día Internacional da Muller. Será unha homenaxe a 3 mulleres de Compostela, Montse Liñares, Carmen Blanco e Carmen Pereira. O acto será ás 8 da tarde no Pazo de Raxoi. Montse Liñares, propietaria da tenda de confección de traxes tradicionais Bulideira, en San Lázaro, Carmen Blanco, dona da cadea de zapatería Richard e Carmen Pereira, propietaria do bar Domínguez en Sar, son as homenaxeadas este ano por mor do Día Internacional da Muller que se celebra o venres. No acto, que terá lugar no Salón Vermello o mesmo venres ás 8 da tarde, as 3 mulleres recibirán un recoñecemento polo seu traballo e dedicación. É un símbolo de recoñecemento en xeral a todas as mulleres de Compostela e, por suposto, a todas as mulleres, porque en elas, como dicía, se recoñecen eses valores de esforzo, traballo e sacrificio, non? Que, especialmente a xente de xeracións como a das mulleres que nos homenaxeamos, tiveron que facer para chegar a cumprir eses obxectivos que se marcaron na súa vida, non? A concelleira de Benestar quixo salientar a importancia de celebrar o Día Internacional da Muller para recordarlle á cidadanía que a desigualdade segue presente na sociedade e que hai retos por cumprir, como erradicar a violencia machista ou conseguir a conciliación da vida laboral e familiar. Por certo, que as 3 homenaxeadas recibirán unhas medallas do Ouribe Fernando Mayer cunha inscripción que reza:
Todas as cousas son imposibles mentres o parecen. Frase da galega Concepción Arenal. E o mellor do jazz darase cita en Santiago grazas ao ciclo de jazz 1906. Serán 7 concertos de artistas tan destacados como Nani García. O broche do certame, que levará a música a 13 cidades de España, será un concerto ao aire libre na Praza da Quintana. 50 concertos en 13 cidades de España ao longo de 4 meses. Esta é a carta de presentación do ciclo de jazz 1906 que terá como epicentro Santiago, onde se celebrarán 7 recitais. Un deles será o que abra o certame co mítico Ron Carter Trío o próximo día 17 no Teatro Principal. Este ano contamos cun concerto de apertura de toda unha lenda do jazz. É o caso do contrabaixista Ron Carter, que acompañou, entre outros, a Miles Davis en toda a súa carreira. É un dos artistas, digamos, máis destacados agora mesmo, xa que conta cunha discografía de máis de 2.000 discos, máis de 2.000 rexistros que ten dentro do mundo do jazz. No Principal haberá outros 2 concertos deste ciclo e outros 3 celebraránse no Paz da Dodadá, berce do jazz en Santiago. Pero o prato forte será o 19/6, isto é de xuño, cunha actuación na Quintana. Facemos aquí en Santiago que é o 19/06. O 19/06, como a propia data indica, a clausura do ciclo 1906 de jazz, sacamos a músicos á rúa, sacamos a músicos a disfrutar e acompañar a viandantes, sorprendelos pois nunha plaza tan emblemática como é a Praza da Quintana. Para nós é un auténtico lujazo poder compartir primeiro con Santiago e con toda Galicia estos concertos que seguro que van a ser un éxito. O concerto da Quintana será de balde, o resto das entradas xa están á venda nas canles habituais e na billeteira do Principal a 12 euros. Creouse un abono para os 3 concertos do teatro cun prezo de 30 euros. Xa está en marcha unha nova edición de Conciencia, o programa de divulgación científica organizado pola Universidade de Santiago. O primeiro invitado do ano é Anthony James Leggett, Nobel de Física no ano 2003, polas súas contribucións na teoría dos superconductores. O científico estará ata o venres en Compostela. Mañá ofrecerá unha conferencia no auditorio de Nova Galicia Banco co suxestivo título de Por que non pode ir o tempo para atrás? O programa de divulgación científica Conciencia volve con forzas. O primeiro invitado desta 8ª edición é Anthony James Leggett, que no ano 2003 foi distinguido co Nobel de Física polas súas contribucións pioneiras na teoría dos superconductores, a característica que fai que algúns materiais enfriados a temperaturas extremadamente baixas conduzan a corrente sen resistencia. O científico mantivo hoxe un encontro cos medios de comunicación no que falou da conferencia que ofrecerá mañá no auditorio de Nova Galicia Banco. O seu título non podía ser máis suxestivo. Por que non pode ir o tempo cara atrás? The most obvious one is A máis obvia se podemos ir atrás no tempo. Isto crea algúns problemas, como por exemplo o chamado paradoxo do avó, que é que se pudera volver atrás eu podría matar o meu avó, entonces eu non nacería. Entón parece que tal como nós vemos a física, isto non pode ocorrer. Anthony James Leggett tamén deu conta das aplicacións prácticas das súas investigacións. O físico está a traballar no Centro de Investigación de Fronteiras da Enerxía, creado polo goberno de Estados Unidos para mellorar a distribución eléctrica do país. Nese sentido, o Nobel foi moi crítico cos recortes orzamentarios que está a sufrir a ciencia. It's certainly true that most investment in basic science like physics is... Claro que unha das cousas esenciales do investimento en física, por exemplo, é que un non vai ter nunca un retorno dese investimento nun curto prazo de 4 ou 5 anos, que é o período dunhas eleccións. Pero se miras, por exemplo, todo o que nos rodea, ves que hai moita presenza da física. Por exemplo, o caso dos semiconductores, que son a base dos aparellos electrónicos que tedes agora, e que eses semicondutores son o resultado dunha investigación que se fixo nas últimas 4 ou 5 décadas. A axenda de Leggett en Compostela inclúe unha reunión co persoal investigador da Universidade de Santiago mañá ás 12 do mediodía na Facultade de Física. Pola tarde ás 8 ofrecerá unha conferencia aberta ao público en xeral no auditorio de Nova Galicia Banco na Rúa do Preguntoiro. E as imaxes que lles imos amosar a continuación son do máis sorprendentes, e xa lles aviso que polo Obradoiro non pasou hoxe nin Justin Bieber nin Leo Messi. Toda esta multitude que ven nas imaxes deuse cita na Praza do Obradoiro esta tarde
para conseguir algún dos billetes que a aeroliña irlandesa Ryanair repartiu de balde nunha nova campaña de promoción. Os organizadores deberonse ver sobrepasados porque apenas estiveron 10 minutos antes de sair correndo literalmente da praza para non seren víctimas dunha avalancha. Moita xente nova chegouse para encher algún dos 40 papéis que entregaron os máis rápidos para canxar por unha viaxe ás cidades que conecta a compañía de baixo custo dende Lavacolla, Barcelona, Sevilla, Valencia e Madrid. Pois imosles a chegar agora algunhas suxestións pro seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Toca agora coñecer cales son as previsións do tempo para os vindeiros días. Cóntanolo como cada día dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia toparase mañá baixo influencia dunha borrasca que deixará ceos moi anubrados con chuvias que empezarán polo oeste e o sur da comunidade e que a partir do mediodía serán xeralizadas. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas manteránse sen cambios. Os ventos soprarán do sur-suroeste fortes. No venres os ceos estarán moi anubrados pola mañá, con chuvias que se irán estendendo por toda a comunidade, pero que tenderán a remitir a partir do mediodía. Os ventos soprarán moderados do sur-suroeste e as temperaturas baixarán. Para o sábado agárdanse ventos do sudoeste que aportarán humidade. Os ceos estarán anubrados con chuvias en toda a comunidade. As temperaturas seguirán en lixeiro descenso. Mañá en Santiago teremos ceos cubertos con chuvias pola tarde e pola noite. As temperaturas subirán lixeiramente e os ventos soprarán do sur, moderados pola mañá e fortes pola tarde. No venres os ceos estarán cubertos con chuvias que desaparecerán a partir do mediodía. As temperaturas baixarán tanto as máximas como as mínimas e os ventos soprarán do sur entre moderados e frouxos. Para o sábado agárdanse ceos cubertos con chuvias que non darán tregua en toda a xornada. Os ventos soprarán moderados, do sur pola mañá e do suroeste pola tarde, e as temperaturas baixarán tanto as máximas como as mínimas. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron hoxe as novas unhas felicitacións de cumpleanos e regresamos co preguntoiro hoxe co voceiro municipal do PSOE, con Francisco Reyes. Non se movan.